Bien, continuamos con memorias de papel y con archivos y centros de documentación. A mí me corresponde ahora presentar a Cristina Echave Durán, cosa que hago con gran gusto porque hacía muchos años que no coincidíamos y esta es una buena ocasión. Cristina es licenciada en Xeografía e Historia, sección Historia da Arte, especialidad de Museología por la Universidad de Santiago de Compostela. Está vinculada desde el año 1990 al Museo de Pontevedra, donde comenzó como becaria y ya desde 1993 como conservadora de sus fondos gráficos, especialmente dedicándose a la gestión de sus colecciones fotográficas. Su mayor experiencia, por lo tanto, está dentro del ámbito de la documentación del patrimonio. También ha sido coordinadora y comisaria de exposiciones temporales, precisamente dedicadas a algunos fotógrafos de gran relevancia para explorar esta memoria de las ciudades, como fue el caso de la de Francisco Zagala en 1994, una exposición sobre el balneario de Lérez en 1997, otras exposiciones más recientes dedicadas a los fotógrafos Juan Manuel Castuera, José Moreira y Rafa Vázquez, la última en 2011. También ha publicado algunas investigaciones como las biografías de algunos de los fotógrafos antes mencionados y entradas biográficas de fotógrafos gallegos en el gran diccionario biográfico español editado por la Real Academia de la Historia. Cuando estábamos esbozando los participantes para estas jornadas, en el ámbito de los archivos municipales teníamos muy claro los coordinadores que el Archivo Municipal de Coruña tenía que estar representado, puesto que creo que sin lugar a dudas es el archivo gallego que tiene, archivo municipal, que tiene los fondos gráficos más amplios e interesantes. Y en el caso de otros centros de documentación, museos, no había tampoco duda en el sentido de que el Museo de Pontevedra, por la variedad y la riqueza de sus fuentes gráficas, también tenía que estar representado, de manera que fue obvia la decisión de contactar con Cristina. El Museo de Pontevedra, ya nos lo va a contar, no solo tiene fondos que hacen referencia a la ciudad, sino a toda la provincia y aún alguna cosa del resto de Galicia. Y es una auténtica caja de sorpresas para los investigadores que nos acercamos o que se acercan hasta allí. Es además uno de los lugares, creo, más agradables para trabajar, tanto desde el punto de vista de la organización de los fondos y la disponibilidad y, por supuesto, el trato personal que siempre nos dispensáis. Así que gracias por todo ello y te cedo la palabra. Bueno, moitísimas gracias. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, quixera agradecer a organización destas xornadas ao Consello da Cultura Galega, especialmente a Jesús Sánchez García, por considerar que o arquivo gráfico do Museo de Pontevedra tiña algo que achegar a este tema tan interesante, deste seminario tan interesante sobre arquitecturas esvaecidas. Ben, como xa dixo, pois son a conservadora do arquivo gráfico do Museo de Pontevedra e a miña intervención pois ten como obxectivo contarlles así dunha forma un pouco condensada como se formou o noso arquivo, o seu funcionamento e comentarvos pois algúns exemplos das súas principais coleccións que poden ser de interés para o tema destas xornadas. Ben, este arquivo xunto coa biblioteca ou arquivo documental, pois forman parte da área de documentación do Museo de Pontevedra. E o servicio que presta pois está orientado principalmente á investigación tanto do persoal do museo como dos investigadores en xeral pois que acuden ás nosas instalacións en busca pois de documentación gráfica que contribúa pois ás súas investigacións. Os fondos superan os 700.000 rexistros. Cronolóxicamente abarcan desde mediados do século XIX ata prácticamente a actualidade e a súa temática pois reflicte as transformacións do noso patrimonio artístico, histórico e cultural. Posúe, por tanto, pois un extraordinario valor documental e non deixa de crecer
grazas pois, a doazóns de fondos a través de particulares e a unha meticulosa política de adquisicións que procura pois, complementar os fondos xa existentes. Non? A súa consulta é libre, pode realizarse de forma presencial nas nosas instalacións na sala de investigación do museo, a través da consulta dun programa de xestión bibliotecaria que se denomina COJA, pero pronto, máis poderá consultarse de forma telemática a través da rede a partir dun portal de recursos que está elaborando a Diputación de Pontevedra, que é o organismo do que dependemos. Ben, a creación e o posterior crecemento do arquivo gráfico do museo pois está ligado ao propio desenvolvemento desta institución. Desde os seus inicios, o museo, ao igual que antes o fixo a súa precursora, a Sociedade Arqueológica de Pontevedra, pois reparou na importancia que a fotografía tiña pois, como un instrumento máis ao servicio da investigación. E xa na súa primeira memoria de actividades pois recolle esa idea, a idea pois, de crear un arquivo no que reunir pois, unha ampla serie de fotografías, debuxos, apuntamentos, esbozos de arte, planos, tanto de arte como de arqueoloxía, que poideran ilustrar futuros traballos e que perpetuaran de alguna maneira o que naquel momento pois, desaparecía ben por incunia ou besania, para que dieran base pois, a un inventario de riqueza artística e monumental que logo permitira pois, realizar futuros traballos. Non? Ben, co paso do tempo, os debuxos, planos e gravados pasaron a outras seccións do museo e o arquivo gráfico quedou fundamentalmente, ainda que non é só o seu elemento principal, pois coa fotografía, que pois a que vai servir de base de soporte á miña intervención. Ben, para simplificar, podemos decir que son tres as fontes que nutren os fondos do arquivo gráfico do museo. En primeiro lugar, o material que procede da Sociedade Arqueológica de Pontevedra, que entrou coa incorporación dos arquivos de algúns dos seus fundadores, sobre todo dos máis destacados, o seu presidente Casto San Pedro, o de José Casal, pero tamén por doazón de distintas persoas que tiveron unha estreita colaboración coa sociedade e que decidiron traer eses fondos para o museo. En segundo lugar, temos a documentación gráfica que xenera os propios traballos de catalogación arqueolóxica e artística que se levan a cabo na nosa institución. E, por último, as doacións, compras ou depósitos que se foron sucedendo desde a creación do museo ata a actualidade. Ben, a maioría dos fondos e coleccións que conforman estes tres apartados podemos atopar documentación gráfica que nos axude a argumentar o proceso de desenvolvemento e evolución do patrimonio urbano de moitas cidades e vilas galegas, así como rastrexar numerosos exemplos de arquitectura esvaecida, aínda que eu vou a centrarme principalmente os que teñen que ver coa cidade de Pontevedra. Ben, en primeiro lugar, voume a referir ao material gráfico procedente da Sociedade Arqueológica, a que Pontevedra débelle a conservación de boa parte do seu acervo histórico artístico, aínda que é realmente complicado resumir en poucas liñas a excelente labor feita por esta sociedade en favor da conservación e restauración dos monumentos máis significativos para o estudio da historia da cidade de Pontevedra. Para os que non saibades que é a Sociedade Arqueolóxica, direivos que foi creada en 1894 por iniciativa de Casto San Pedro e un grupo de persoas de profesións liberais, fundamentalmente médicos e abogados, que tiñan certa inquietude polos temas arqueolóxicos e históricos da nosa provincia e que aínda bebían das ideas ilustradas do século XVIII que vían nos monumentos antigos a testemunha dun pasado histórico e artístico de gran valor. Por iso, unhas das tarefas prioritarias da Sociedade Arqueolóxica vai a ser a conservación e a restauración de todos estes monumentos, comenzando por converter as ruínas de San Domingos no seu edificio insignia, primeiro salvándoas dunha derriba inminente,
e converténdoas despois pois, na sede do seu propio museo. A esta sociedade debémoslle pois, tamén a elaboración dun catálogo gráfico da maioría do noso patrimonio. Para levar a cabo esta tarefa, pois, a sociedade rodeouse dun destacado equipo de dibuixantes e de fotógrafos que van a deixar constancia pois, das súas iniciativas, pois, de debuxos, planos, fotografías, que unidos pois, á investigación e á documentación escrita sobre estes documentos destruídos moitas veces ou en estado de abandono, pois vanlle servir de base a materializar un dos proxectos máis ambiciosos que levou a cabo esta sociedade, que foi a reconstrución da coñecida como a Pontevedra Antiga. Neste proxecto van a ter moitísima importancia pois, o dibuixante Federico Alcoberro e o fotógrafo Francisco Zagala, que xa sobre todo a partir de 1903 pois vai recorrer a cidade fotografiando pois rúas, prazas, edificios, bueno, todo aquilo que podía ter certa relevancia para que lle serviran de base ao primeiro para facer pois esas reconstruccións hipotéticas nos seus debuxos, non? Un exemplo desta estreita relación entre o dibuixante e o fotógrafo, pois témolas nestas imaxes das ruínas da capela dos Santos de Mollabao, nas que se aprecia como fotografía desta capela, que era unha capela pois, de influencia portuguesa, unha capela barroca de influencia portuguesa, que estaba situada moi preto da ría, pois sirven de base á hipotética reconstrucción que fixo o debuxante, non? Ben, temos que ter en conta que a sociedade arqueolóxica pois, nace nun momento en que Pontevedra está sufrindo un proceso de adaptación e expansión urbanística que levou consigo, ademais da derriba de moitos monumentos, pois a desaparición da muralla que cercaba o núcleo urbano e que permitiría pois, a integración de novos espazos á vila. San Pedro estudiou durante moitísimos anos o trazado desta muralla seguindo pois, dúas líneas de investigación. Non? Por un lado, vai facer unha recollida de testemunhas orais entre os seus coetáneos e tamén pois, un exhaustivo vaciado das escrituras notariais de finais do século XV que lle van a permitir pois, chegar a unhas conclusións que vanlle servir de base a Celso García de la Riega, que era tamén un colaborador de arqueolóxica e que tiña pois, certas dotes de dibuixante, para reconstruir hipotéticamente o que sería a Pontevedra do século XV, coa súa muralla, as distintas portas, as túas torres, etc. Bueno, estes dibuxos pois, tamén os conservamos no museo, non? A segunda liña de investigación que vai a seguir San Pedro pois vai a ser o estudio dos restos que aínda existían, que seguían en pé da muralla, non? E dos que van aparecendo pois a medida que se fan obras pois, nos terrenos de desmontes por onde se supoñía que pasaba a muralla, pois poden aparecer restos dela, non? Pois neste caso, o que fai San Pedro é botar man dos fotógrafos que van a deixar constancia destes descubrimentos, como podemos ver nestas fotografías tomadas en 1903 con motivo da apertura dunha rúa pola chamada Zona do Rouco, que uniría pois, para os que sodes de Pontevedra a carretera de Ourense coa rúa de Santa Clara, e que motivou que se derribara pois, unha parte da muralla que estaba por detrás da ábside da igrexa de San Francisco, o que motivou tamén pois, que se derribara unha parte da sacristía deste edificio. Non? Bueno, esta rúa é a rúa Cobian Rociñá, pois, para que os que coñecedes a cidade. Non? Ben, o acopio de fotografías feitas polos distintos colaboradores da Sociedade Arqueolóxica foi moi exhaustivo. Como xa dixen, a maioría pois, están hoxe en día no noso museo. Non? En 1929 ingresan as primeiras que están relacionadas con un monumento desaparecido. É un conxunto de imaxes das denominadas torres arzobispais, daquela coñecidas como Torre dos Churruchaos, entre as que se atopa esta fotografía
que ata o momento pois está considerada a vista máis antiga da cidade de Pontevedra, non? Nele desde aínda, pois, o que quedaba desta fortificación medieval, que estaba situada nas inmediacións da igrexa de Santa María, e cuyos últimos vestixios pois, demoleríanse en 1873, alterando profundamente o perfil da cidade, porque ao desaparecer pois, esta perde o carácter defensivo que tiña, e a fachada da igrexa e o seu campanario pois, van a asumir o protagonismo que ata ese momento tiña a fortaleza arzobispal. Bueno, de novo vemos como a sociedade arqueolóxica pois, volve a recurrir a pintores e dibuixantes para reconstruir a fisonomía destas torres, non? Como vemos pois, no óleo de Ramón Buch, á esquerda, o óleo de Francisco Sobrino Codesido, este último sí que se atopa tamén no museo, ou o debuxo de Manuel Casal Elois, hoxe en paradero descoñecido, e que, ao igual que a pintura de Buch, pois, só as coñecemos pois, a través destas fotografías. Outras edificacións que recibirían pois, unha especial atención por parte da sociedade arqueolóxica son as casas torre ou pazos da fidalguía pontevedresa que confirmaban a élite urbana. Entre elas, pois, esta a chamada Torre dos Montenegro ou dos Gago de Mendoza, en gran parte derrubada en 1902, solamente se conserva a parte que vedes á esquerda da fotografía, o Pazo de Leis, do que despois falarei un poquito máis adiante, ou a Casa dos Churruchaos, que era un pazo urbán que pertencía á coñecida familia do Soutomaior, que estaba situado moi preto das torres arzobispais e de que apenas pois, se conservan documentos gráficos. Non? Nesta fotografía, tomada por Francisco Zagala cara a 1895, pois nos dá a idea pois, do estado ruinoso que se atopaba esta edificación, que fora arrasada polas tropas inglesas en 1719, xunto coas torres arzobispais e tamén a maestranza, da que logo falarei. E vemos pois, como algúns restos, o interese por conservar que todo isto non desaparecera, pois levou a sociedade a facerse con restos destas edificacións. Como vedes, unha ventana, unha das ventanas, a fiestra cuadrangular que se ve colocada no muro occidental do que había sido o cruceiro da igrexa, pois foi depositada pola sociedade no seu museo, e tamén, pois, xa máis adiante, cara a 1912-13, os restos dos elementos decorativos renacentistas que aínda quedaban desta fachada, pois foron trasladados para a propiedade que o político González de Sada tiña en Pollo, coa intención de utilizalos na construción dun edificio anexo á casa que acababa de construírse ali, para dar pois acubillo á súa espléndida biblioteca. Outro dos edificios significativos da Pontevedra de entre séculos tamén desaparecido é a denominada Cárcere Vella, que está situada onde hoxe se levanta o edificio da Audiencia, que vedes á dereita, e tamén a maestranza, que fora construída na segunda metade do século XVII, que, como xa dixen, fora destruída polos ingleses, posteriormente restaurada en varias ocasións, para xa ser definitivamente demolida, e no seu solar, pois, cara a 1910, ergueuse o cuartel de San Fernando, que na actualidade, tras as reformas realizadas polo coñecido arquitecto César Portela, pois alberga a actual Facultade de Belas Artes. Ben, a Sociedade Arqueolóxica tamén centrou o seu interese na arquitectura religiosa pontevedresa. Velou ao longo do tempo polas obras que se acometeron tanto na Basílica de Santa María como no Convento de San Francisco, loitou pola desaparición sen conseguilo, de igrexas como esta capela da Virxen do Camiño, e tamén deixounos imaxes de igrexas hoxe desaparecidas como a de San Mamede de Moldes,
aínda que unha parte foi reconstruída na igrexa que está hoxe en día pois, no cementerio de San Mauro, ou a Capela dos Santos de Mollabauda, que xa falamos antes. Ben, para rematar cos fondos da Sociedade Arqueolóxica, pois gustaríame facer mención das innumerables fotografías que recolleu do antigo arrabal da Moureira, que poñen de manifiesto pois, o interese que tiñan neste barrio mariñeiro, non só desde o punto de vista da súa fisonomía, sino tamén pola actividade que nela desenvolvíase, baseada fundamentalmente na pesca. Ademais de documentar pois, os vellos peiraos e permitirnos ver como vai cambiando o perfil da cidade ao longo do tempo, pois ilústranos sobre as características propias da arquitectura mariñeira e sobre o modo de vida pois, dos seus habitantes. Ben, no apartado referente aos fondos procedentes da catalogación arqueolóxica e artística, teño que decir pois, que se recollen os documentos gráficos que son froito pois, dos diferentes estudios científicos e actividades museísticas que leva a cabo o museo. As fotografías xeradas pola propia actividade museística, pois temos que añadirlle, ademais, pois aqueles que son froito de diferentes convenios de colaboración con distintas entidades públicas e fundacións, destacando, sobre todo, pois un proxecto que se levou a cabo coa Fundación Barrié de la Maza a partir dos anos 70, que se traduciu pois, nunha importante recopilación de material tanto documental como gráfico, que despois pois, quedou plasmado nunha serie de publicacións e destacados estudios sobre patrimonio arqueolóxico e artístico galego. Pois, non sei, os baldaquinos galegos que recolleu Filgueira Valverde e Fernández Oxea, ou sobre a arquitectura cisterciense do director do museo Carlos Valle. Ben, na década dos 80, xa, dentro tamén desta mesma línea de traballo, o museo estableceu un convenio co Ministerio de Cultura para levar a cabo un inventario do patrimonio arquitectónico de interés histórico-artístico que tamén xerou pois, unha importante e valioso fondo gráfico de arquitectura civil e religiosa de la provincia de Pontevedra, que pois, permítenos pois, comprobar a transformación, a restauración e a desaparición de moitísimos edificacións, tanto no rural como nas cidades. Entre os edificios desaparecidos que se recollen neste inventario, pois trouxen como exemplo pois, a casa de Echegaray, que tiña en Marín, que foi edificada pois, por un cine dramaturgo a fines do século XIX, nunha finca que lle regalou o marqués para que pois, pudera pasar as súas vacacións estivais nas terras pontevedresas. Este inventario recolle tamén unha serie de edificacións de estilo modernista da vila de Vilagarcía, como entre os que se destacan pois, o Salón de Varietés, que foi construído a principios do século XX, ou tamén os coñecidos almacéns Llobos, pois ambos os dous foron derrubados para dar paso a modernos edificacións. Neste inventario prestouselle tamén unha especial atención ao estado de conservación dos pazos da provincia. Un exemplo, pois, estas fotografías do Pazo de Liñares, que se atopa en Lalín, no que é máis que evidente o estado de abandono no que se atopaba pois, este pazo barroco cara a 1982, e que, bueno, hoxe en día está restaurado e desde o ano 2009 foi declarado BIC. Ben, o terceiro e último apartado que vou facer referencia é o confirmado pois, polas diversas doazóns, compras ou depósitos de material que se foron sucedendo desde os inicios do museo ata a actualidade. Aquí atopámonos con fondos e colección pois, de distinta natureza, que son todas susceptibles de conter fotografías de diferentes momentos históricos que en moitos casos pois, son clave para argumentar procesos de urbanización das diferentes cidades galegas
e tamén para deixar constancia de derrubamentos de edificios moi significativos, como é o caso desta fotografía da Torre de Doña Urraca en Caldas de Reis, que ten a particularidade de ser unha das poucas imaxes testimoniais do derribo dun monumento histórico de finais do século XIX. Como podedes ver na fotografía, pois a fotografía recolle o instante en que os homes pois se dispollen a cravar as súas piquetas para comenzar o derrube desta torre tan simbólica, non? Ben, centrándonos nos fondos que teñen que ver coa cidade de Pontevedra, temos que hacer referencia pois aos arquivos dos fotógrafos locais, que nos permiten pois facer un percorrido pola transformación urbanística sufrida pola cidade ao longo dos anos, e que ademais pois nos achegan tamén información relevante a edificios hoxe inexistentes. Ben, comenzarei polo arquivo de Joaquín Pintos, que probablemente pois moitos de vostedes coñeceredes. As súas fotografías son irrefutables puntos de apoio para recrear a transformación da cidade ao longo da primeira mitade do século XX. E tamén os seus fondos pois son clave para o estudio da súa vida económica, social, política, cultural durante máis dese medio século. Rastrexando pois polo seu arquivo, atopámonos pois espazos urbáns moi transformados, como por exemplo pois contorna da Ponte da Barca, do que non se recoñece xa nin a ponte, ademais dun bo número de edificios derrubados, sempre co pretexto do progreso e da transformación urbanística da cidade. Cines como o Coliseum, que podedes ver entre eses dous grandes edificios, establecimentos sanitarios como o dispensario antituberculoso Vitoria Eugenia ou o sanatorio do Doutor Caamaño, que fora aberto no ano 32, foi incautado pola Guerra Civil, na Guerra Civil, despois foi convertido en colexio, e xa na década dos anos 70, pois foi desmontado pedra a pedra e levado para unha propiedade particular. Pintos tamén nos deixou constancia dos principales hotéis que albergaron, os primeiros, hotéis que tiña a cidade, como foi o Paz ou en Gracia, que estaban ambos situados moi pretos da estación do ferrocarril, pero quizáis o exemplo máis emblemático que nos achega ao arquivo de Pintos pois é esta reportaxe que realizou sobre o complexo empresarial e residencial que se denominou Villa Buenos Aires, que levantou o indiano Casimiro Gómez ás aforas de Pontevedra en 1906. Pois un conxunto de edificacións que incluían un balneario, un hotel, un chalé de estilo suizo, invernadoiros, pista de tenis ou un mirador do que non queda rastro algún. O balneario, que estaba levantado sobre unhas rochas á beira do Lérez, era unha construción sinxela, que na planta superior albergaba o salón de recreo para os agüistas, e na parte de abaixo estaba a factoría de embotellado das augas minero-medicinais, que ademais maioritariamente se exportaban a Argentina e a Inglaterra. Ao sur do edificio foronse engadindo novas edificacións, como eses pabellóns que eran para o almacenaxe das augas, e á dereita, na parte norte, o quiosco que acubillaba unha das fontes, a coñecida como as Aceñas, que era unha estrutura cúbica tamén de estilo modernista, cunha terraza miradoiro, da que hoxe é a única, queda un pouquiño desta construción, é o único que se conserva de todo este complexo que se denominou Villa Buenos Aires. Tampouco queda nada do hotel, nin da vivenda do propietario, que era unha vivenda de 3 plantas de estilo suizo, con uns tellados de pronunciada pendente e máis sinxelas, que sufriu diversas reformas, se lle foron engadindo elementos a veces de dubidoso gusto, como esa cúpula de casco revestida de escamas de cerámica que brillaba con sol e que se veía casi desde a cidade.
E, bueno, pois por continuar co temas dos balnearios, gustaríame facer fincapé nas excelentes reportaxes que ten Pintos sobre os dous balnearios máis emblemáticos da nosa provincia, como son o da Toxa ou o balneario de Mondariz, que, como todos sabedes, pois un xa non se recoñece no edificio que contén agora o hotel, e o outro, aínda que se conserva a fachada, pois o interior non existe. Ben, cronolóxicamente, o arquivo de Joaquín Pintos séguelle o arquivo Vázquez, que está composto pola obra fotográfica de Rafael Vázquez González e o seu fillo, Rafael Vázquez Álvarez, que abarca desde finais dos anos 50 até prácticamente o ano 2000, e que destaca fundamentalmente a obra fotográfica do primeiro, do pai, porque foi testemunha do arranque do desarrollismo que lle iría otorgando a cidade de Pontevedra pois a nova fisonomía a partir dos anos 60. As súas fotografías pois son testemuño do crecemento urbanístico da cidade coa creación de novos barrios, como este de Campolongo, que levou consigo pois a desaparición da estación do ferrocarril do centro da cidade e tamén a derriba de edificios históricos como que vedes á esquerda, que é o Pazo de Leis, que xa os puxen antes unha fotografía máis antiga, que foi levantado pois no ano 62, aquí está pois o inicio das obras do levantamento do Pazo, e foi levado pedra a pedra a Casa de Campo a Madrid en 1962, como dixen, para convertelo pois no pintoresco pabellón que representaría a Pontevedra na quinta Feira Internacional do Campo que ese ano se celebraba. E que, bueno, non retornou e que ali sigue, por si queredes ir a facerche unha visita. As fotografías de Vázquez pois tamén nos amosan, entre outras cousas, pois os cambios na fisonomía do que quedaba do barrio da Moureira, que xa prácticamente hoxe é inexistente, ou nos achega edificacións que aínda están presentes nas retinas dos pontevedreses, como o edificio que vedes a parte baixa, non é moi boa a fotografía, pero, bueno, é coñecida como a Sociedade Cultural e Recreativa denominada Ximnasio, que quedou a principios do século XX. Ben, dentro das coleccións fotográficas que foron reunidas por persoas que no desempeño das súas actividades vinculadas ben ao mundo da arte, da arquitectura ou da historia, quero facer mención de dúas que penso que poden ser de moito interés para este tema. A primeira é a de Ángel del Castillo, e a segunda de Durán Loriga. Ambas as dúas teñen en común a preocupación polo patrimonio arquitectónico dos seus propietarios e tamén que unha boa parte das fotografías que conteñen pois foron feitas por eles mesmos. En ambas as dúas podemos rastrexar arquitecturas significativas desaparecidas ou transformadas non só da provincia de Pontevedra, senón tamén pois do resto de Galiza. A primeira delas foi adquirida xa hai algúns anos polo museo. Está composta polo material gráfico reunido por Ángel del Castillo, que supoño que todos coñeceredes, un investigador e gran defensor do patrimonio artístico de Galicia que dedicou pois gran parte da súa vida a inventarialo. O seu traballo quedou plasmado na obra Inventario da riqueza monumental e artística de Galicia, que foi editada pois moito tempo despois da súa morte, na década dos 70. Un exemplo da recopilación que fixo este home, pois témola nesta fotografía da Torre de Bermúdez na Pobra do Caramiñal, que, hoxe en día está restaurada e dá a cubillo pois o Museo de Valle Inclán. Ángel del Castillo pois era un gran aficionado á fotografía e prova disto é que conservamos pois un bon número dos seus negativos de vidro e numerosas fotografías da súa autoría, cuxa temática fundamental é sempre a arquitectura galega. En 1909 xa participa na Exposición Regional de Santiago cunha pequena colección fotográfica da súa autoría, a que pertenecen estas dúas imaxes,
o Castelo da Mota en Santiago de Coirós, na Coruña, ou a Torre de Celas en Culleredo, ambas edificacións destruídas durante as guerras irmandiñas, que na actualidade, depois da primeira, non queda prácticamente nada. A segunda foi restaurada desde o ano 1994, pois alberga un museo etnográfico. Ben, o fondo reunido por Miguel Durán Loriga está composto pola documentación gráfica reunido por este arquitecto coruñés que foi conservador de patrimonio, que estaba especializado na restauración de monumentos. A maioría das súas fotografías fan referencia á arquitectura civil, tanto urbana como rural, e tamén á arquitectura religiosa, pero non só galega, sino que aquí podemos extendernos a outros lugares de España e Portugal. Ben, ás veces as súas fotografías presentan anotacións escritas ao dorso nos que amosan a preocupación que tiña este arquitecto a preocupación ou interese polo respeto da arquitectura, hacia a arquitectura. Por exemplo, nesta fotografía dunha casa rural do Incio, por detrás fai unha crítica do absurdo balcón de cemento, imitando maderas sen descortezar que lle engadiran a esta edificación. Entre a documentación gráfica relativa á arquitectura urbana que contén este fondo, atopámonos tamén con monumentos desaparecidos, como é o caso do Hospital de San Roque en Ourense, que fai pouco unha das persoas que estades realizando estes traballos veu hasta o museo para comprobar se tiñamos documentación deste hospital. O tamén este antigo caserón que xa puso Mariola, que estaba situado na antiga Praza do Parrote, coñecido como Pazo de San Román, que foi derrubado en 1936. Ben, Durán Loriga tiña unha especial interese pola arquitectura dos pazos, que levouno a percorrer, xunto co xenealoxista Antonio Taboada Roca, gran parte de Galicia durante os veráns do ano 45-49, recopilando un bo número de debuxos, planos, notas descriptivas e, sobre todo, fotografías de numerosos pazos das 4 provincias galegas, coa idea de editar con todo este material un libro, pero a súa morte no ano 50 deixou esta tarefa inconclusa. Os seus fillos no ano 81 levaron toda esta documentación para o museo e, fai nada, no ano 2013, a Deputación publicou todo este material nun libro titulado Pazos gallegos, materiales para su estudio. Entre os pazos recollidos neste inventario, citarei este de Roncesvales, que estaba situado en San Paio de Brexo, no término municipal de Cambre, hoxe desaparecido. O Pazo de Súa Torre, en Chantada, propiedade dos Fernández de Temes, que estaba situado tamén a pé da chamada Torre de Arcos, que no momento desta fotografía aínda atopábase en uso, pero que na actualidade está en un estado ruinoso total. Polo que respecta á arquitectura religiosa, son moi numerosas tamén as fotografías que recolle Durán Loriga, sobre todo as que recopila sobre o mosteiro de Samos, que lle van servir de apoio a un estudio histórico-arqueolóxico que fixo sobre este monasterio que publicou en 1947, ainda que tamén preocupouse de numerosos mosteiros ourensáns como o de Melón, Monte de Ramo, Oseira, Rivas de Sil, que nos dan, as fotografías nos dan a visión de un estado total de abandono nos anos 40 do século pasado. Ben, tamén foron de interés outros espacios urbáns, como, por exemplo, o Parque do Pasatempo en Betanzos, que podedes ver nestas fotografías de cando aínda se atopaba mostraba todo o seu esplendor. E, por último, e por facer referencia a unha das pezas emblemáticas que ten o noso museo, gustaríame mostrarvos esta fotografía tomada por Durán Loriga
na denominada Casa de Rielo en Lalín, na que, como vedes, encostada na solaina, pois atopábase o coñecido como tímpano de Palmou, unha fermosísima peza do século XII, que despois de sufrir pois numerosos avatares, perderse o seu rastro durante décadas, foi felizmente recuperada por un museo tras adquirila nunha galería de Milán no ano 2005 e que agora pois, podedes contemplar nunha das salas do noso museo. Ben, para finalizar, gustaríame facer referencia á colección de tarxetas postais das 4 provincias galegas que posee o museo, que supera con fartura os 5.000 rexistros, que cronolóxicamente pois, ten un amplio abanico que abarca desde principios do século XX até máis ou menos os anos 70, que é unha colección que, ao meu entender, pois, constitúe unha fonte documental de extraordinario valor, tanto polo seu contido, non só para a historia da arquitectura, da arte ou do urbanismo, senón tamén pois, para diferentes disciplinas de carácter científico ou social. Non? Como exemplo, pois, trouxenvos estas 3 imaxes de 3 coñecidos edificios desaparecidos na provincia de Pontevedra, o Hotel Méndez Núñez na cidade, a casa do político González Besada, da que tamén falei antes, onde se atopa os restos da casa do Soutomaior, ou o chaleo de Chegarai, que tamén vimos antes, nunha fotografía de principios de século. É especialmente interesante a colección que temos da cidade de Vigo, sobre todo as fotografías referentes a principios do século XX, onde tamén podemos rastrexar numerosos edificios desaparecidos como a Casa de Viaxeiros, o Mercado da Laxe, que se atopaba pois, moi obra de Gómez Román, e que estaba moi próxima ao Hotel Continental, que tamén está desaparecido, ou a coñecida pois, como Villa Luz, que era unha propiedade particular da familia Alonso, que está situada na Rúa Pi Margal, que hoxe pois, está transformada no Colexio das Irmáns Carmelitas. Bueno, isto pois, é unha pequena mostra dos numerosos documentos gráficos relacionados con este tema que poden ser do interese de todos os que estades aquí. E nada, deciros por último que o noso arquivo pois, está aberto a todos aqueles que queirades facer uso dele. Moitas gracias.